nun acto que se desenvolveu nos propios locais do partido. O PP de Noia presentou parte da lista das persoas coas que esta formación política concorrerá aos vindeiros comicios municipais de maio. En concreto, os tres primeiros postos. Ademais de Santiago Freire, que repetirá como cabeza de lista, ocuparán postos de saída dúas mulleres. De número 2 irá Mariola López Cierto, cara xa coñecida, que formaba parte do actual equipo de goberno, dirixindo os departamentos de Parques e Xardíns, Comercio e Hostalería. O número 3 será cuberto por outra muller, María Laura Salgado, que se incorpora por primeira vez á política. Na súa intervención, Santiago Freire referiuse á enorme confianza que ten depositada nestas dúas persoas. Son dúas mulleres que coñecen non só o ámbito familiar da vila, son nais de rapaces en edade escolar, e iso pois permítelle ter unha percepción directa pois do que é a situación de moitas das familias de Noia. Teñen tamén a ventaxe de que no desenvolvemento da súa actividade profesional pois coñecen e son coñecidas por un abano amplio de público, e sobre todo son dúas persoas que para min representan un criterio de lealdade, un criterio de seriedade, de rigor, de implicación e de compromiso á hora de desenvolver o seu traballo, que é fundamental para que ese traballo, esa xestión, ese programa que queremos desenvolver pois poida desenvolverse de forma axeitada. Nas próximas semanas, o PP noiés ten intención de ir poñendo caras á candidatura, coa que irá ás vindeiras eleccións municipais, co reto de acadar a maioría absoluta.